Dez en punto da noite, Xosé Manuel Beiras, moi boa noite. Boa noite. Bueno, despois de uns cantos anos afastado destas leiras das campañas electorais, está aquí de volta, pagou a pena? De momento, sí. O que está a pasar a min recordan algo que decía xa varios anos, non? Tal como iban as cousas, algúns amigos, algún está aquí, decía, isto vai ser como a guerra ao 14, cando mataron a toda a xente nova, tiveron que chamar aos reservistas. Eu coido que é a razón de ser de que eu apareza aí nese. Pero pode ser unha avanzadilla de xente da súa xeración que volva a estar en primeira liña como consecuencia da situación? Eu coido que a xente da miña xeración, en xeral, do que é propiamente a miña xeración, que é bastante ampla, somos como os vellos roqueros, é dicir, sempre seguiu estando no combate, por así chamalo, unha actividade exercendo como cidadáns, aínda que isto non estuvese na política institucional, porque iso é distinto, non? Eu, cando me decían, usted dixo a política, non, pasei do Estado Maior á infantería, todos estes anos, pero non. E atopas cousas moi distintas na primeira liña, quero decir. O que atopo, sobre todo, é unha experiencia moi gratificante. Por unha banda, bueno, no plano personal, o comprobar que eu que tiña moitísimas dúbidas de que tuvese enerxías suficientes para abordar unha campaña como a que estou agora abordando, pois que sí, que resulta que as tiña, ainda que teño que dosificar as miñas enerxías. Teño que irme pa casa, enchufar a batería e recargala, non? Máis que antes. Pero, sobre todo, hai unha cousa moi bonita, non? Que ver como, efectivamente, se está producindo un efecto de bola de neve da reactivación de moita xente que estaba pasiva, que acude aos actos, cada vez máis, abarrotes incluso, pero que, sobre todo, moita xente nova e veterana, fundamentalmente, pero máis novos que veteranos, que ademais vir os actos, pois que se ofrece para traballar, consciente de que non estamos facendo a campaña sin cartos, prácticamente, e recórdame bastante o que era o tardo franquismo, o proceso de movilización da cidadanía con aquel objetivo da creada democrática, as primeiras eleccións feitas a base de traballo da xente, e tamén os anos 80, os primeiros anos da reformulación do frentismo nacionalista. Bueno, por lo tanto, é gratificante. Logo, que vai a pasar, como se traduce en votos, non o sei. O saberemos o día 21 de outubro. Están con nós tamén esta noite Domingo San Pedro, moi boa noite. Boas noites. Xosé Luis Barreiro, moi boa noite. Hola, boa noite. Miguel Ángel Bastos, moi boa noite. Moi boa noite. E Ernesto Sánchez Pombo, moi boa noite. Vanos axudar a manter esta conversa con Xosé Manuel Beiras e empeza Domingo San Pedro ca primeira pregunta. Boas noites, señor Beiras. Hai que paralos, ese é o seu lema desta campaña. Pero a min interésame máis saber si máis alá, digamos, deste lema, pois hai algo, non? Hai un programa da Alternativa Galega de Esquerdas. Ese programa, en que consiste? É posible que ese programa poda casar ben, poda empastarse ben cun programa como o do Partido Socialista e o do Bloque Nacionalista Galego? Sabendo ademais, bueno, se non habería algunha dificultade ou mellor de entendimento con ese Bloque Nacionalista Galego, dificultade que si existeu cando vostede estaba nesa formación, non? É dicir, se non foi posible ou mellor esa convivencia dentro, sería posible nun goberno ou mellor con tres patas, que parece ser, polo que apuntan as sondaxes, que sería a única posibilidade, non? Alternativa a un goberno do Partido Popular? Bueno, son moitas preguntas, vou ver se do contestado brevemente, non? A todas, ou polo menos as que me vaya lembrando de contestar. A primeira, un programa. Vamos a ver, precisamente nós, cando decidimos tentarmos construir unha alternativa mediante unha coalición electoral, recordaredes que eu fixera o 25 de xullo unha proposta moi aberta que ni siquiera contaba con a seguridade de que nas propias bases da nova organización, da nova Irmandade Nacionalista que nacera o 14 de xullo nunha Asamblea Constituinte, ni siquiera tiña a seguridade de que estuvesen de acordo con eso. O que pasa é que eu tiña unha experiencia de ano e medio, como digo, de predicador, vendedor de Biblias, como un Jorgito el Inglés polo país adiante, encontros moi abertos onde iba pulsando a opinión da xente. Eu tiña a percepción de que eso
podía coallar. Entón, cando se fai esa proposta, dice que hai un objetivo primordial, que é desaloxar o Partido Popular e a Feijóo da maioría parlamentaria do Goberno da Xunta como condición previa para poder empezar a respirar neste país e poder darlle unha virada de 180 grados á acción do Goberno. Un Goberno que goberna contra os cidadáns, contra a maioría social, pois o primeiro desaloxalo para empezar a gobernar a favor dos cidadáns, da gran maioría social, dos distintos sectores da gran maioría social, agredidos cada un dunha maneira distinta, pero todos eles por o mesmo goberno, etc. etc. Cando facemos esa proposta, evidentemente facemos unha proposta moi amplia, e incluso convite ao propio BNG, porque, e xa contesto a última parte da túa pregunta, a Martiño Noriega dixo con moita lucidez hai pouco tempo, ante a actitude do BNG, decir que non quería saber nada connosco nestas eleccións, decíalles que non estamos de acordo en vivir na mesma casa non significa que non poidamos camiñar xuntos cando hai inimigos comuns. Bueno, entón esa proposta moi amplia foi inmediatamente respondida por Esquerda Unida de Galicia. Cando se convocan as eleccións, que non contábamos con que fosen xa agora, porque Feijóo tiña a pretensión de utilizar o período de setembro para reformar a lei electoral, reducir os escanos e resultar máis favorecido por a regla de Dodd, bueno, pois entón, cando convoca as eleccións, evidentemente, tuvemos que acelerar un proceso que iba a ser de consulta ás bases en setembro, e acelerarlo rapidamente e formularse a proposta, negociando, cando Esquerda Unida foi a que non puxo cancelas a que participasen outros. E entón empezamos a falar, o primeiro que fixemos foi precisamente coller o programa, un esquema de programa que fora aprobado en Anova na propia Asamblea Constituinte, ao remate dos documentos fundacionais, había xa un programa de urxencias, un programa de liñas cardinais de acción a favor da maioría social, coller ese esquema e o de Esquerda Unida, superpoñalos como se fosen transparencias e ver que dimensión tiña a coincidencia. Era enorme. Entón, foi sobre esa base. Cal é o programa, entón? O obxectivo primordial é desaloxar o PP da maioría e da Xunta de Galicia, non? Por lo tanto, acabar coa brigada de demolicións, limpeza étnica, ecocidio, socialicidio, que como defino a este goberno que non ten precedentes, ni siquiera nos tempos de Fraga se fixo semellante cousa, porque ademais están a destruir, a desmontar peza a peza o edificio de autonomía das institucións do autogoberno que costou tanto esforzo e tanto tempo histórico construir. Bueno, pero evidentemente, se se consigue desaloxar, entón, automáticamente a resposta é ou se dá unha situación de ingobernabilidade ou ten que haber unha maioría que é plural e, por lo tanto, que é diversa e que ten que poñerse de acordo para darlle unha saída de gobernabilidade. Nese plano, nós temos as nosas exixencias como cuestión básica de calquer negociación, que son os elementos básicos dese programa. Cales son? Bueno, pois son os que as liñas programáticas que concordan co que, por exemplo, pois o movimento dos indignados, cando empezou a facer propostas, non só protestas, e anunciando, co que as alternativas que se teñen elaborado a nivel de Estado, pero agora cinxidas e plasmadas no ámbito competencial e de poderes da autonomía galega, como, por exemplo, os elaborados por Vicens Navarro e xente así, e que teñen dous eixos primordiais. Un é a defensa da nosa identidade e da súa posición política, acabar coas agresións ao noso tecido cultural, ao noso idioma, darlle a volta a esa campaña de analfabetización no idioma propio do país que emprendeu a Xunta de Feijóo. Ese é un eixo, e logo un eixo primordial que é o eixo que explica precisamente a importancia que ten agora unha alternativa que sexa de esquerda. Por que? Porque estamos no contexto dunha agresión brutal, xa non se trata dunha crise, é unha grande depresión, estamos no equivalente do que foron os anos 30, cando a Gran Depresión dos anos 30, e estánse facendo políticas a todos os niveis, Unión Europea, Goberno do Estado e tamén Goberno da Xunta, que son o que se di procíclicas, é dicir, que agravan a depresión e que, sobre todo, agreden a maioría social. Entón, o primeiro obxectivo é un programa que consistiría en decir, vamos a ver, recursos financeiros do que se dispón para nutrir os orzamentos son reducidos moi ben, pero entón, prioridade absoluta, sanidade pública e universal, ensino público e gratuito, servicios sociais, etc., as cousas que son máis sentidas, estímulos á reactivación da economía, institución de un organismo público de crédito público, como xa presentarmos algunha vez, Carlos Mella e máis eu, de creación dun banco público galego, etc. Pero, sobre todo, o que é
aquelo que lle permita dar unha virada de 180 grados aos eixos cardinais de acción política. E os fondos financeiros non chegan máis que para isto e demais aí, non hai para o resto? Pois non hai para o resto, para invertir as prioridades que está tendo este goberno actual. E logo, se queredes, falamos xa con máis vagar, porque senón xa contesto todo nunha primeira intervención, pois escenario de acordos, de alternativa plural, seguro que temos ocasión de que vayan saindo ese escenario de acordos. Xosé Luís. A ver, eu quería empezar por unha primeira observación. Eu non fui un compañeiro de Xosé Manuel Beiras de partido nunca, pero fui un compañeiro dun proceso histórico, donde creo que traballamos codo con codo desde posicións moi distintas. Non me vou atrever a tratalo de usted, e, por tanto, romperei ese... Queda vostede disculpado, se o señor Beiras o disculpa, claro. Eu non entendo agora a sacralización que se fixo do programa como plantilla, segundo a cual se lle vai poñendo encima as accións de goberno, se coincide coa plantilla está ben e se coincide coa plantilla está mal. E, en todo caso, sin que esa plantilla fora rigurosamente criticada inicialmente. De tal maneira que parece que neste momento un tipo que teña un mal programa pero que o aplique é moito mellor que un tipo que teña un programa que non sea aplicable e que faga o que ten que facer nun momento determinado. E, por tanto, a min agrádame moito poder falar de algo que sea política, que sea a política viva en proceso de acción e que non sea o programa se cumplo ou non cumplo como se a vida fora unha foto fixa. E eu quería facer dúas preguntas que en realidad son unha sola en dúas vertientes. A primeira é, que motivo ten un político na condición que ti xa estabas ahora, que é a de tranquilidade, de facer política, digamos, a horas libres, cando un quere, non a horas libres no sentido que non lle queden para outra cosa, non, podela facer a hora que un quere e traballar no campo que un quere, e que se volve a meter outra vez na disciplina da campaña, do escaparate do partido, da controversia electoral. Que motivo ten para volver? E eu pregunto non só para que te respondas a ti mesmo, senón como se lle pode explicar a xente que vale a pena facer política hoxe en día. E a segunda parte é, nesta difícil conxuntura que estás, e eu digo isto vendo as enquisas, e por tanto dándolle unha relativa importancia a un resultado que pode variarse. Pero non che dá un certo vértigo o que pudera acabar as eleccións habéndolle feito un zurcido á esquerda e deixando intacta a dereita, é dicir, facendo máis difícil, por decirlo de alguma maneira, o proceso opositor, isto habría que matizarlo moito, porque os grandes derrotados foran os dous partidos que hasta ahora fixeron o bipartito, e que, en cambio, a Feijóo non lle pasara absolutamente nada, e digo isto en función das enquisas que estamos lendo. Bueno, o motivo para voltar é no plano personal que eu nunca deixei a política, non? Eu nunca deixei a política. Eu nunca deixei o compromiso cos meus concidadáns, un compromiso ético, para empezar, traducido en términos de participación na política. Eu dixen moitas veces, xa de novo, que se eu vivise nun país políticamente normal, eu sería un cidadán que participaría na política activamente, no sentido de participación como cidadán, non só de votar, sino incluso de estar relacionado coa actividade política, pero nunca de desenvolver roles políticos, e menos aínda na política institucional. Entón, aquilo que eu puña como lema do atraso, a ruda adversidade urxente, non? Este é un país en ruda adversidade urxente constantemente, sigue a estalo, e agora volve a estalo máis. Entón, que ocorre? Que eu, precisamente, se deixei a política institucional, foi no momento en que considerei que eu tiña un conflito que resolver entre a obediencia, a disciplina da dirección da organización da que estaba, que empezaba a seguir unha deriva coa que eu non estaba de acordo, ou manterme aí e entón ser desleal cos cidadáns para os que quería traballar. O volta á política significa que se eu pasara do Estado Maior de Infantería, pois agora volvo ao proscenio. Por qué? Pois porque, efectivamente, estamos ante unha situación absolutamente excepcional. E a min, se se me reclama que aporte o que poda ter de patrimonio personal, moral, de trayectoria, de credibilidade a algo que é unha situación de urxenta, entón
estou disposto a aportalo, pero algo que caracteriza en rigor a miña xeración, falando da miña xeración, a xente que estuvemos combatendo contra o fascismo, porque estamos de alguna maneira frente a un franquismo sin Franco. Esta é a realidade. E logo, a vertixe. Esa vertixe que me pode dar que en realidade fagamos, como decías ti, un zurcido á esquerda, que por lo tanto os grandes derrotados sexan o PSDG e o Bloque, pero que en cambio que o PP de Feijóo que saia incólume. Non imos facer ningún zurcido á esquerda e non imos contribuir para nada a perda de posicións ou a derrotas, se queredes pensalo, nin do PSDG nin do BNG. Por que o digo? Porque o que está claro é que se o PP pode chegar despois de 4 anos de caos, cando Feijóo di yo o el caos, debería decir yo soy el caos, porque xa o demostrou durante 4 anos. Cando eso, un goberno así, con unha maioría parlamentaria, pode chegar ao momento en que se convocan estas eleccións con posibilidades, con verosímiles, de volver a renovar unha maioría, bueno, a responsabilidade é moito máis de quen estivo na oposición que quen estivo gobernando contra os cidadáns. Porque se hai un goberno contra os cidadáns, unha oposición coherente, tiña que terlo desacreditado completamente. Entón son eles mesmos os que, en todo caso, perderon a credibilidade, non depende de nós. Segundo lugar, porque nós estamos convencidos, e a experiencia desta campaña está poñendo de manifesto, que se está a cumprir, non sei en que medida, o obxectivo que nós tiñamos. Cal era o obxectivo? O obxectivo é que unha alternativa como esta, máis fresca, máis nova, con unha cultura política distinta, especialmente no caso da Nova, que acaba de nacer, e que xa foi unha nova cultura que se foi forxando no mesmo proceso de creación desa organización de abaixo arriba e nunca dun directorio que organiza algo para ofrecer aos cidadáns. Bueno, pois, o obxectivo primordial é precisamente de activar ou reactivar a todos os sectores da cidadanía e do electorado desencantados da política, os que din os políticos son todos iguais, que non imos votar, que son dos contingentes primordiais, a mocedade e logo a xente veterana, que xa está de volta de todo. Se nós conseguimos eso, que me dá a impresión de que na campaña, por algo que xa dixen ao comenzo, está ocurrindo, entón nós non medraremos, non entraremos no Parlamento fundamentalmente con votos do PSOE ou do Bloque, senón que se trata de recadar votos desencantados que suman. Eu coido que os votos que perde o PSDG e o BNG, os que perdan, se os perden, que non o desexo en absoluto, pérdenos por o que dixen ao principio, porque a xente chegou á conclusión de que durante estes 4 anos non impediron os desastres que operou sobre esa agresión á cidadanía de Feijóo. E, en cambio, se nos activamos, eses votos, pois sí que eso suma e cambia a correlación de forzas. Eso é o que máis teme en este momento un señor como Rueda, ou os que no PP sempre contaban con que vai haber abstención, pero sempre a abstención conservadora é menos relevante e menos forte que a abstención da esquerda. Entón, se nós aportamos eso, non sento vertixe ninguna por unha razón, porque precisamente nós o que imos facer é lograr que Feijóo e o PP perdan a maioría e ser desaloxados da Xunta a pesares desa ineficiencia, polo menos durante a legislatura, dos partidos da oposición. Zurcidos, nada, porque ademais nós temos unha visión moi distinta. Nós pensamos que, por exemplo, se Feijóo consigue manter a maioría e seguir gobernando, se pensa que a partir de aí toda a rebelión social e cívica que está emerxendo vai desaparecer, está completamente equivocado. Vai ser aínda máis grave. E nós o que queremos é, en todo caso, na presidencia no Parlamento, retroalimentar a toma de conciencia e protagonismo da cidadanía, porque é o único motor que pode cambiar as cousas, porque estamos nun período de descomposición do réxime nacido da transición, e, por lo tanto, non hai horizonte político para o Estado español e para a conjunta sociedade española se este réxime non remata de vez. E, por lo tanto, hai ese enlace entre o que o escenario galego estricto e o escenario da dinámica que está a dar ao nivel do Estado español. A conxuntura específica que se trata de desaloxar a estes para que non fagan máis barbaridades, polo menos, e dar unha alternativa, e a dimensión temporal a medio prazo, se cadra incluso a corto prazo, de contribuir hilvanados a nivel de Estado a dar unha mudanza de réxime político que devolva a soberanía aos cidadáns.
nun Estado que hoxe está convertido nun protectorado do Cuarto Reich sin Wehrmacht, da Caixerina Merkel e dos grandes centros financieros que convirten aos gobernantes en monecos de ventrílocos que son a plutocracia que está detrás. Isto é, a miña visión, vertixe ningunha. E se a pesar destas advertencias ou desta análise, o día 21 os galegos revalidan a maioría absoluta do Partido Popular, que lectura faría vostede ou que lectura cree que habería que facer de como somos os galegos? Eu non fago ninguna lectura nova. Para empezar, os galegos non van a revalidar isto. Revalidará isto a parte dos galegos que opten por votar o Partido Popular. Porque moitas veces hai unha deformación do escenario terrorífica. Eso recórdame nos tempos de Fraga en que unhas cousas que eu lles decía na tribuna do Parlamento é: miren ustedes, a democracia non é o goberno das maiorías, A democracia é o goberno do povo polo povo. E aquí estamos representados os que votaron a usted, a maioría, e as minorías, que ademais somos casi o 50%, de acordo? Se usted prescinde, se quen está no poder prescinde da cidadanía que non lle deu o voto, nin é demócrata nin nada, e o que está é pervertindo a democracia. Que é unha das cousas que están pasando, porque para min, e é un obxectivo noso, cal é o primeiro que hai que facer na política deste réxime, se se chega ao Parlamento? Bueno, pois retomar o diseño constitucional desta democracia que é parlamentarista, non é presidencialista. Cando se di que estas eleccións candidato á presidencia da Xunta, bueno, pois pode haber candidato á presidencia da Xunta, eu mesmo fun moitas veces, pero eu nunca estaba de acordo con que ese fose o centro, porque son eleccións legislativas a elecir representantes, e os representantes son os que invisten a un poder executivo en función dese espectro. Entón, hai que devolverlle o rol sobranceiro no funcionamento das institucións políticas á Cámara de Representantes, que hoxe, na maior parte dos casos, son simplemente unha ancila do goberno. Cando hai unha maioría absoluta, é unha maneira clara. E cando non hai unha maioría absoluta monocolor, pero hai unha maioría alternativa, tamén o goberno tende a ser quen leva a iniciativa, e os grupos parlamentarios son de apoio al goberno. Os grupos parlamentarios non poden ser de apoio ao goberno. Entón hai que devolverlle ao Parlamento o rol sobranceiro. E se se fai eso, cambia completamente todo. Por lo tanto, bueno, pois se mañán resulta que o día 21 que Feijóo e o PP revalidan unha maioría no Parlamento, pois o que hai que facer é o que estou dicindo. Nós, dende logo, imos tomar a iniciativa no Parlamento. Nós non imos estar agardando a ver que fai Feijóo, que desmán comete, ou que nova iniciativa leva ao Parlamento, ou que acción de goberno e a ver, en función deso, a ver como se retruca. Non, non. Hai que tomar iniciativa para que sexa o goberno que teña que enfrentarse con iniciativa. Se ti lanzas iniciativas sobre a sanidade, sobre o ensino, sobre a atención aos vellos, sobre os servicios sociais, sobre a realimentación do tecido cultural do país, o que sexa, se ti levas unha iniciativa, lanzas iniciativas, se ti, por exemplo, levas unha lei de ordenación agraria ou gandeira, é o goberno que ten entón que retrucar, e entón os cidadáns van ver que ti tomache iniciativa, ti levas algo que os favorece, e é o goberno que les di que non, co cual os roles cambian completamente e o deterioro dese goberno é moito máis grave. Eu insisto, remato de momento. Para mí o escenario é o seguinte: o Partido Popular está derrotado políticamente e o que falta é derrotalo electoralmente. E eu recordo, poño un exemplo. Podo poñelo? Por favor. Eu estou me enrollando moito. Nunha das cartas de Mozart ao seu pai, cando xa rompera co arcebispo Coloredo, xa se fixera un artista independente e arriscou todo o que arriscou e morreu como morreu na miseria por eso, pois nunha carta decía ao seu pai, dende Viena, xa compuxen un concerto de piano que parece moi interesante, só me falta escribilo. Na política é análogo. Aclarado o exemplo. Está derrotado políticamente o PP, falta escribir a derrota que se escribe con votos. E iso é fundamental. Miguel Ángel. Moi boa noite. A ver, o profesor Beiras foi moito tempo catedrático de estrutura, e creo que sigue sendo, porque creo que un grado que non se perde, do catedrático de estrutura económica. E nos ensinaban antiguamente que a economía é a ciencia lúgubre. E nos ensinaba o vello mal, que se ensinaba fa moito tempo, e é certo, porque a economía é lúgubre porque pincha moitas ilusións. E eu estuve vendo o programa de AXE, que é un programa que ten posibilidades certas de gobernar, entón estuve facendo aquí a suma, máis ou menos, do
porque aquí hai moitas propostas de incremento do gasto público, pero o gasto público a grande escala, quero dicir, vexo a creación dun banco público galego, un sistema financeiro propio, vexo a creación dunha renda básica de cidadanía, vexo subvencións ás industrias renováveis, por exemplo, vexo ao mesmo tempo que se repudia a débeda, que non vai emitir o goberno soberano galego. Non se repudia. Bueno, aquí falase de débeda pública boa medida ilexítima. Claro, o que se di é que a débeda pública que está agora e que nos están facendo chantarse é ilexítima porque é unha débeda pública, foi a transformación de débeda privada do sistema bancario en débeda pública do Estado. E estamos falando a unha temática que se resolve a nivel dos poderes central do Estado, pero que os parlamentos autónomos, según a Constitución, teñen iniciativa, incluso legislativa, nas Cortes do Estado. Non, estou de acordo, pero estou dicindo que en boa medida non parece moi partidario de débeda pública nova ou de que sea dívida soberana galega. Non acontece. Porque aquí parece que hai certo rexeitamento de débeda legítima que agora está en posición por certo dos bancos españoles. O sea, a pregunta concreta. A pregunta é, dado que temos propostas de posibilidades certas de gobernar Galiza o día 21, e así o considero, como se vai financiar todo isto? Porque por unha banda, iso unha pequena pregunta, a reducción do fraude fiscal, eso non é factible, porque a reducción do fraude fiscal, reducindo o fraude ao nivel de Suecia, por exemplo, que son 5 puntos nada máis, pois levaría un aforro de 100 ou 200 millóns de euros nada máis. Como se pensa financiar todas estas medidas de política económica sin emitir dívida ou que vai facer? Recortar noutros ámbitos? Vai subir impostos? Cual é a medida que vamos facer? Primeiro acabo de decir que se os cartos son limitados, máis limitados que en outras ocasións, e se ademais non é que nós non esteñamos de acordo coa débeda pública, ao contrario, nós pensamos que o que hai que aplicar é unha macroeconomía, unha política macroeconomía keynesiana. Cando os gobernos de Estados Unidos e do centro sistema nos primeiros anos da Gran Depresión dos 30 estaban facendo o mesmo que os de agora. A austeridade que agravaba a depresión. O patrón ouro era intocable, como agora o euro. Hasta que o señor Keynes, en 1936, manda a famosa carta ao presidente Roosevelt, que é que inaugura a Unión, e ele dixe, deixes ustedes facer parvadas, aquí o que facer é todo o contrario. O que ten que facer é o sector público inxectar na economía ingresos sin producir bens que sexan consumibles. Entón, ti non aumentas a oferta de bens, inxectas ingresos, e entonces aumentas a demanda, e entonces reactivas a economía. E iso faise mediante débeda pública. A barbaridade é precisamente que a señora Merkel e demais pois impuxesen o pacto fiscal, co cual, en realidade, o que fixeron foi cargarse a soberanía das Cortes españolas e convertiron en protectorado, porque os parlamentos, nas revolucións liberais, naceron para dúas cousas fundamentais. Para faceren os tributos aos cidadáns e non ao soberano, para que ningún estamento, nin nobleza, nin eclesiástica quedasen exentas de pagar tributos. Por certo, aquí no Estado español a Iglesia ainda non os paga, deben de estar antes da Revolución Francesa. E, por outra banda, para elaborar os orzamentos con plena liberdade, de maneira que se ti tes que atender unha serie de necesidades, supón unha serie de cifra de gastos, e os ingresos, digamos, correntes, son inferiores, ti ten debedas. Por lo tanto, nós non estamos. O que pasa é que hai un pacto fiscal que é un corsé que che poñen. Ben, entón, primeiro, se ti marcas as prioridades ao revés das prioridades que están facendo estes, se ti deixas de despilfarrar cartos en cousas que non debías e as destinas a isto, xa tes un aforro. Por exemplo, imagínate que ti deixas de enterrar millóns de euros cada ano no burato do Monte Gallás, esa especie de mausoleo faraónico mal feito, un pastiz, que se cae peza a peza aos poucos anos, e só con eso ti podes irrigar todo o tecido cultural galego, se están cargando a edición de libros, o teatro, etc. Imagínate que ti deixas de dar cantidade de cartos de euros a escolas privadas de ensino privado sexista, clasista, elitista, porque o fundamental é que se hai poucos cartos, oiga, ao ensino para todos, xa tes aforros. Ti faz unha serie de liñas. Cando se acaban os cartos, resulta que ti o cubriches unhas prioridades que en cambio están á cola nas prioridades do goberno actual. Cubriche as prioridades primordiais dos cidadáns. E logo non hai cartos para máis. Non hai cartos para máis. Ben, e finalmente, ti dis, como se pode financiar sin débeda pública? Vamos a ver, se ti creas unha institución pública de crédito galego como un organismo autónomo, con que dotas?
Con que se dota? Ese non pode emitir sin que sexa débeda pública ou obligacións. Pero quen a suscribir? Ti non podes chegar a acordos con gobernos latinoamericanos progresistas que estarían dispostos a apoiar un goberno de esquerdas no continente europeo en condicións absolutamente razonables. Se regalaran os cartos os venezolanos ou así, sí. Como que che regalan? É que a emisión de títulos de débeda dunha institución financiera non é equivalente xurídicamente, para empezar, a emisión de títulos da débeda do Estado. Cuidado. Se pensamos que a única maneira de que un sector público se financie cos ingresos directos, tributarios, etc., que forman os ingresos do Estado ordinarios, ou emitindo débeda do Estado, eso non saber máis que unha parte do abecedario da economía e non o resto. Eso é elemental, pero non vou explicar aquí, é que non viñen dar unha mini lección de teoría da facenda pública. Ernesto. Sí, desaloxar o PP hai que paralos. Probablemente haxa un sector amplio da población galega, profesor, que está de acordo con vostede en que hai que desaloxar o PP do goberno. Pero se retrae, eu creo que bastante, desde o momento en que se plantexa, porque hai certo temor, non? É dicir, no momento en que se plantexa que vai vir un goberno bipartito ou tripartito. Que lle pode dicir vostede a esa xente que quere por unha banda desaloxar o PP e por outra banda que non está como moi centrado en eso de votar a calquera dos partidos, dos tres partidos de esquerda? O primeiro que ocorre é, ti falache do temor, o primeiro que ocorre é que se dentro do poder se utiliza o voto do medo, eso é moi difícil de combater se non tes as armas, por exemplo, da capacidade de información que ten o poder. Cando ti te atopas con que os outsiders como nós, que non estamos no Parlamento de Galicia, estamos virtualmente excluídos nesta campaña dos medios de comunicación públicos que deben de ser dos cidadáns. Outro día, en Euskadi, houve un debate entre candidatos ao Lendakari, eran 6. Non hai 6 grupos políticos no Parlamento Vasco, e había 6 candidatos. A esquerda versale non podría estar nese debate se aplicasen as normas que rexen na televisión pública de Galicia. Entón, eso é moi difícil de combater. Como se combate? Armando os cidadáns de capacidade de resposta, que é o que estamos intentando nós, e que o levamos facendo dende antes. Bueno, pero, ademais, hai un cliché que tamén establecido, que está moi metido no imaginario colectivo deste país, como tantas outras cousas, que ten a súa explicación de que esteña metido. O goberno bipartito do PSDG do Bloque, como se fixo? Repartíndose consellerías. Deuselle incluso, na maneira de actuar, en gran medida, ao PP o pretexto para decir que non era un goberno de coalición, senón que eran 2 gobernos. Nos coidamos moito, por exemplo, a facer a coalición de non dar absolutamente ningún pretexto para que se pudese decir que non era unha coalición, senón que eran 2 forzas, para dar a garantía de que a unidade de acción que representa esta alternativa, chegados ao Parlamento, vai continuar na política parlamentaria, noutras dimensións, non ten por que, vai continuar co compromiso e coa nosa acción programática enseñada mentre dura a legislatura. Bueno, pero evidentemente a primeira cuestión é que se nós estamos dicindo que non imos gobernar polas boas, non imos entrar nun goberno polas boas, que hai unhas condicións moi claras, que nós ao que imos é a defender eses cidadáns que apostan porque se lle dé a volta á dirección do goberno, evidentemente non estamos pensando para nada en ir a entrar no goberno se nos ofrecen consellerías que nos satisfagan, non é un reparto de consellerías. Agora, máis alén deso, como podes convencer a xente? Non, únicamente tes que apostar en que tes unha credibilidade que outros non teñen. Eu teño que apostar a que eu teño unha credibilidade por a miña trayectoria que non ten algunha outra xente que anda por aí presentándose ás eleccións. Non é a falta de modestia, é precisamente, senón, que pintou aquí? Preguntábame Xosé Barreiro, por que veño? Pois porque decidín que se me decía que eu podía aportar un patrimonio para empezar moral e de credibilidade de que Oveira sempre deu o callo. Que Oveiras nunca entrou no eso que Óscar Lafontaine denunciaba como compromisos podres, que é un dos andacios da política institucional. E entón, o conxunto noso, creo que ten esa credibilidade. A resposta da xente que acude, polo menos, aos nosos actos, da que, como digo, non só ven os actos, senón que toma a iniciativa de ofrecerse a traballar, porque sabe que non hai cartos, eso. E logo hai que ter... Nós temos un código ético feito público. Non hai ningunha opción
nestas eleccións que, ademais dun programa, se presente cun código ético feito público de compromiso cos ciudadanos. Bueno, todo pode romperse, todo pode ficar en papel mollado. Claro, evidentemente. Entón, unha cuestión de credibilidade. E o único que pode romper ese cliché preestablecido que calou moito da xente de que, claro, se fixeron gobernos de coalición a base de repartirse cuotas de poder. Non é esa. E unha das súas ventaxas pode ser virxen falando de executiva, que decir, cousa que non ten o Bloque Nacionalista nestes momentos, porque sí que pasou por un bipartito no que vostede non estivo, xa eran coñecidas as súas diverxencias co que se estaba facendo, pero no seu caso parte cun patrimonio virxinal, digamos, porque non ocupou cargos executivos. É unha das súas vantaxes neste momento? Non o sei, non o chamaría así. Eu non pasei polo bipartito e eu fume da dirección do BNG xusto antes das eleccións do 2005 e eu renunciei a ir nas listas, sobre todo cando se pensaba que eu que estaba dando unha talla porque a xente non adscrita do BNG, ou seña que non estaba ni no UPG, ni un grupo organizado, tuvese unha participación nas listas, empezaba a decirse que eu que quería era manter o meu escano, non? Bueno, pero, dito isto, tamén teño que dicir que o bipartito, o meu balance do bipartito non é simplemente negativo, non, non. O bipartito fixo moitas cousas que son positivas. O bipartito, se un compara o que fixo o bipartito, para empezar, a maneira de practicar unha relación cos cidadáns política que non era de Fraga, se se compara, o bipartito fixo moitas cousas positivas, como fixera o tripartito famoso onde estaba Xosé Barreiro. Eu recordo que na primeira legislatura do goberno de Fraga, e máis da primeira, unha e media, o que se dedicaban a demonizar o que fixera o bipartito en 2 anos. Parecía que estuveran gobernando sempre. Aquí é un país onde de 31 anos de autonomía, exceptuando 2 anos do goberno tripartito e 3 anos e medio do bipartito, que son 5, poñamos 6, 25 gobernaron os mesmos. Entón, a responsabilidade de como está o país, de quen será? Dos que gobernaron 2 anos. O bipartito fixo cantidad de cousas en 2 anos. O tripartito. E o bipartito fixo cousas, como, por exemplo, dos eólicos, foi a primeira vez que se fixo unha ordenación máis racional e máis obxectiva do decreto das pautas para os parques eólicos e do concurso eólico. Chegan estes e Feijóo falla algo que en política e en administración é unha aberración terrorífica. É quebrar o principio da seguridade xurídica, que é un principio fundamental da relación entre administración e administrados. Un concurso adxudicado legalmente, con uns adxudicatarios, ven este e o borra do mapa. Por riba, resulta que o Tribunal Superior de Justicia de Galicia, a cabo de un tempo, dictamina que era perfectamente correcto. E o decreto tamén. Estes afeitanse para riba e nin siquiera piden perdón. Bueno, o bipartito fixo eso que estaba... Ben, o bipartito fixo cousas en vivenda. Cal é a miña crítica do bipartito? Que xa la facía daquela. Mirade, se levamos anos dicindo durante o fraguismo que isto Fraga convertiu todo unha maraña, un enguedello selvático de administracións paralelas, de non sei que, de clientelismo, pois o que hai que facer é chegar ali como un machete aos exploradores e empezar a cortar lianas. Ti non podes empezar a intentar volverte por no medio e empezar a negociar a ver como desactivo a estes inimigos, a esta xente, a estes poderes económicos, etcétera. Non, empezas a meterte un enguedello. Non tiveron a decisión. Eu, cando se decía que chegaría, ou podía chegar a presidente da Xunta, decía, é moi inverosímil, pero se chego durarei 6 meses. Agora, eu procurei facer en 6 meses o que tarden logo 16 anos en desfacer. E o bipartito que lle faltou foi coraxe político, de acordo? Moi ben. E fidelizar aquelas segmentos da cidadanía máis activas que deron o callo frente ao fraguismo e que os deixou abandonados en cultura e unha serie de cousas así. Pero, de todas maneiras, eu non me confundo nese sentido. Eu, entón, non creo que a miña credibilidade actual esteña fundada primordialmente en si eu pasei pola política virxen, como ti dis, non? Bueno, porque eso da virxinidade, sobre todo en política, como en teoloxía, lo del cristal, pois xa me dirás, non? Sin romperlo e marchalo. Non, eu coido que é outra cousa, e que o que sí percibe a xente, e a mocedade, non só a mocedade, decíamos 3 anos,
usted ten que volver a política. Dicía, pero si teño 70 e tantos tacos. Dicía, non sei, pero os meus amigos e amigas din que non creen en Beiras. É o coraxe de sempre antepor aos cidadáns, aos que eu representaba, a calquer outra cuestión. Entonces, eu coido que iso é o que podo ter eu, iso é o que aporto, máis que a outra cuestión das relacións coa política institucional, pero, en fin, ti tes esa opinión e eu non vou engañarte. Era unha pregunta, non unha opinión. Bueno, pois unha pregunta, unha hipótese plantexada como pregunta. Domingos. Sí, eu non sei como se desenvolve vostede cas novas ferramentas tecnolóxicas, vémolo moi activo no Twitter, no Facebook tamén, hoxe celebrou aquí nesta casa o seu primeiro encontro digital, e se iso é así, se desenvolve ben nestos campos, pois tamén terá un retorno do que está pasando nesta campaña electoral, alo menos do que pasou nas últimas 24 horas, non? E o que pasou é que esta campaña acaba de incendiarla vostede cunhas, digamos, cunhas declaracións que eu diría, non vou a valoralas, pero como mínimo son controvertidas, nas que dixo que o presidente da Xunta, que Feijóo, mata máis xente que o maior grupo terrorista do Estado español, non? Cos recortes sociais, especialmente na sanidade. Realmente cree que se pode imputar esta responsabilidade a un presidente do goberno autonómico? Non só se pode, débese. Débese. Si se é veraz e si se está ao servicio dos ciudadanos. Vou explicar brevemente a ser posible. Vamos a ver, isto, cando ti escoitas a unha muller que nun programa de radio di que o seu home que ten unha enfermedade moi grave do fígado, que no Hospital Clínico de Santiago de Compostela lle estaban recetando e aplicando un específico, unha medicina específica moi cara, moi costosa, vital para mantelo vivo, e que a retiraron, e que non lle dan. Que os médicos, que entón, isto non pode ser, protestaron, resulta que a central de que organiza dice que non, que está retirada. E entón que esta persoa ou se busca a maneira de costear ese medicamento ou morre, que estás a facer? Matas ou non matas? Cando ti, unha muller que chega con un problema de indicios de un tumor de mama, e que resulta que lle din que estamos no mes de maio de 2012 para febreiro de 2013. De aquí a lá pode morrer 4 veces se un tumor se desencadea a toda velocidade. Cando ti vas porque tes indicios ou temores de que pasa algo no colon e queres facer unha colonoscopia e como a unha persona próxima a min, na viciñanza, lle dixeron que para o mes de, non sei se xaneiro do ano que ven, e esa persona resulta que se desencadea o proceso e morre, quen a matou? Si ti retiras a cobertura da sanidade como servicio público gratuito e universal a determinados sectores da cidadanía, por exemplo, os inmigrantes ou os sin papeles, ou outros, ou co aquelo de que o que esteña parado non sei que tal e cual non pode ter o carné de sanidade, con independencia que se chegase a aplicar, a intención era coñecida. Esa xente que son precisamente os que están en peores condicións de defenderse e que non teñen opción que ir a medicina privada, como hai 60 anos, ou a beneficencia pública cando o vello hospital dali da Praza do Obradoiro, ti estás matando ou non estás matando. Cando se observa que, por exemplo, como consecuencia xa non da política sanitaria, senón da política por exemplo, de desaloxo dos traballadores dos postos de traballo. A Constitución española, por certo, é moi importante que os cidadáns lean o título primeiro da Constitución española nesto para ver cantidad de artigos básicos que están derrogados de facto. Hai un artigo que establece que un obxectivo primordial da política macroeconómica, da política xeral do Estado, é o pleno emprego. Está no facer, verdad? Todo o contrario. Bueno, e cando, en función de eso, de moitas máis situacións, a xente que está desesperada porque as hipotecas quedouse sin a casa, aínda ten que seguir pagando hipoteca, non ten como pagar, e se suicida, e está aumentando en picado, elevándose en picado a tasa de suicidios, son suicidios ou son homicidios?
Quen é o responsable de que aumenten eses suicidios? Que se volveron todos os cidadáns? Mirade, Adolfo Pérez Esquivel, que é amigo meu, coñecemos dende 10 anos, pero aparte de que sexa non amigo meu, sabedes que galego de orixe, nada menos que de Conbarro eran os pais, Premio Nobel da Paz, dos de verdade, non como Obama, ou como fora Kissinger, ou como agora, por visto, a Unión Europea que manda truco. Bueno, eu escoiteino, e estaba compartindo mesa, era unha mesa redonda, no Foro Social de Porto Alegre, no Foro Mundial de 2003, como que foi, decir, xa sabedes que ten unha enorme campaña pola paz e unha campaña contra a débeda externa, a redención e a cancelación de débeda externa dos países máis pobres. Decía, textualmente, a débeda externa, a maneira que se trata da débeda externa dos países máis subdesenvolvidos e máis pobres constitúe xenocidio. Bueno, diréis que ten que ver a débeda externa con xenocidio. Pois, evidentemente, cando están morrendo de fame en África, morren porque sí, ou é porque alguén os está matando, provocando a desertización ou destruindo a agricultura tradicional. Cando as grandes farmacéuticos mundiais se negan a dar ao baixo costo ou mediante xenéricos as vacinas contra o SIDA, e o SIDA é unha peste brutal en África, é que morren porque sí ou alguén os está matando. Claro que matan. Claro que matan. E teñen que tomar conciencia de que a súa irresponsabilidade mata. Nestas áreas matan xente. Preguntadelle a xente. Porque o que dixen eu non se me ocurriu eu. Escoiteino antes moitas veces. E finalmente, algo que me parece moi importante. Nós estamos, por exemplo, o noso esquemático programa, está nutrido das alternativas programáticas elaboradas por conxuntos da cidadanía organizadas nas distintas plataformas. Cuidado, non somos sabelotodos, ni nos constituímos en un directorio de sabios que sabemos o que necesitan os ciudadanos. Non somos déspotas ilustrados. Nós imos ali onde se está traballando. E cando un pensa que as movilizacións que hai contra o desmantelamento da sanidade pública son simplemente manifestacións, protestar, berrar na rúa, alboroto. Non, hai unha plataforma da defensa da sanidade pública que o señor Feijóo debería consultar e escoitar, que non o quere escoitar, para saber cales son as alternativas que hai ao que está acontecendo co Coronai, e que son viables e que son financiables, ou é que é máis viable facer un macrohospital en Vigo mediante un oferto con unha empresa privada que ademais está incumplindo o contrato, que é incapaz de facelo, e que significa endevedar durante cantidad de anos, a pagarlle todos os anos en vez de abordar o investimento como sexa. Bueno, a plataforma en defensa da sanidade pública ten unha alternativa, e preguntadelle se os membros da plataforma consideran que esta política de agresión ao sistema público de sanidade universal mata ou non mata cidadáns. Claro, habrá xente que se poda preguntar que posibilidades hai de modificar isto. Vostede está falando non solamente dun contexto galego, sino algo que está acontecendo en a moi grande parte do mundo. Que posibilidades hai de trucar esta deriva dende un país como é Galicia, pequeno, esmorecendo dende un punto de vista demográfico? Que posibilidades hai con Angela Merkel ali arriba? Que posibilidades hai de facer ese tipo de cambios dende aquí? O que se pregunta moita xente. Sí, a resposta é moi clara, pero hai que dala en varios chanzos. O primeiro do país pequeno, aquelo de Vicente Risco, non? Vos decides que Galicia é un país pequeno, Galicia é un mundo, non? Ben, un país pequeno, máis pequeno que Galicia, moito máis, é Islandia. Pero é soberano. Islandia foi o único país que ten unha poboación que non supera o que pode ser a aglomeración urbana de Vigo. O único país que, cando todo o lío, tamén, dos buratos na banca, das operacións especulativas, etc., é do plan de axuste do FMI para pagar os bancos británicos, fundamentalmente, plantouse, tiña, coa súa Constitución, a posibilidade de exixir un referéndum, convocouse un referéndum, gañou o referéndum a cidadanía, votaron fora o goberno, etc., etc., non pagaron, non houbo rescate, non houbo nada deso, e, ademais, procesaron aos primordiais responsables da banca... Claro, pero Islandia non está na Unión Europea
e é un país soberano, No, como pero vostede perdona, dixo. É o camiño ese que ten que seguir Galicia? Non, un momento, non convertimos as cousas nin en blanco en negro, ni cando poño un exemplo, digamos que ese xa o camiño. Estou dicindo que, primeiro cuestión, que Islandia é un país pequeno, é un David que lle fixo frente a Goliat. Porque, claro, é soberano independiente, pero entón soberano independiente non lle poden facer todos os chantaxes do mundo. É que a soberanía se reduza a nada. Non é o Estado español moito máis, son 40 millóns de habitantes ou máis. Soberano, independiente, e está convertido en un protectorado que obedece o que lle manda a Caixerina Merkel. Quen é máis independente? Islandia, co que acabo de explicar, ou o Estado español, que o que fai é chucharnos o sangue, como as megas chuchonas, aos cidadáns do común, ademais non para reducir o déficit, para o que se aforra en desmantelar aquilo que non necesitamos de servicios, pagarlle os intereses á banca alemana que ten un burato negro máis grande que a española, ou a banca holandesa, ou a quen sexa, aos especuladores. Entón, non é esa a cuestión. Digo que en varios chanzos, primeiro, porque hai algo que se pode facer, unha réplica que se pode dar, e unha virada de acción política nas institucións autonómicas galegas, de acordo? Pero eso non é máis que unha cabeza de ponte na que, ademais, o fundamental é que o que se intente facer por nós no Parlamento e o gallá que se intente facer tamén polo Bloque e polo PSDG-PSOE, que nós non estamos atacando para nada, porque non son os nosos inimigos, e porque, ademais, sería estúpido que non estuvésemos atacando a aqueles con quen, si queremos votar ao PP, haberá que entenderse e acordar, negociar, non digo pactar. Bueno, pois isto, si nós chegamos aí, está claro que a forza que se pode ter aí non depende da inteligencia que teñamos, a vontade, a enerxía, depende de que esteñemos conectados coa cidadanía que está asumindo protagonismo e retroalimentemos, como foron todos os procesos sociais de cambio político na historia do planeta. Non houve ningún proceso de cambio político importante que fixe simplemente porque os diputados se poñen de acordo por unha cousa, se non está conectado coa cidadanía máis activa que tira pola historia para adiante. E logo, hai outro nivel, que é o nivel do Estado español. Polo que antes dixen, ten todo o sentido do mundo que, por exemplo, nós fagamos o que fixemos un acordo pasando esa fronteira que estaba nos últimos decenios considerada como especie de Rubicón, infranqueable, entre o chamado nacionalismo e o chamado españolismo. Por qué? Bueno, xa dixen moitas veces. Oiga, o Partido Galeguista, que non é de esquerda, ao final do Bienio Negro, cando o proxecto do Estatuto de Galicia, que era decisivo para este país naquele contexto da Segunda República, elaborado e aprobado pola Asamblea de Concellos de toda Galicia en Santiago de Compostela no ano 32, estaba paralizado nunha gaveta do Ministerio do Interior dese goberno reaccionario da CEDA, que foi o primeiro que traíxe a Franco co exército de África para mallar nos mineiros de Asturias. Por certo, o Partido Galeguista acorda para sacar iso adiante ir na Frente Popular as eleccións. E a Frente Popular que era? Izquierda Republicana era un partido nacionalista galego. Partido Socialista Obrero Español de Jiménez da Súa e demais era un partido nacionalista galego, ou eran só galegos, só en Galicia, non eran partidos da mixta estatal. E resulta que Castelao, Bóveda, o Partido Galeguista ten a visión de que sacar adiante o Estatuto de Prioridade Absoluta, verdad? E gracias a eso foi plebiscitado uns días antes da barbarie de Atila en Galiza, e na transición serviu para que Galicia entrase na Constitución como unha das nacionalidades históricas e pola porta principal de acceso e de autonomía en vez de entrar como Extremadura ou como que fose. A esa visión hai que tela porque se estamos nun contexto no que hai un proceso de degradación, de descomposición do réxime político, hai que ter en conta que as eleccións galegas son un episodio nese proceso. Proba. Queres máis probas? Pois moi fácil. Feijóo, por que convoca as eleccións para o 21 de outubro en vez de utilizar, como dixen antes, o período de sesións de setembro para demoucar o Parlamento, reducir os escanos e ter máis garantías de manter a solidariedade? Porque Pachi López convoca as vascas. E entón, Marianito Rajoy, el señor de los hilillos, famoso por a súa recital de competencia extraordinaria como vicepresidente do goberno na catástrofe do Prestige, dille, es que en Euskadi imos levar un varapau monumental o 21 de outubro, a ver quen é o guapo que despois deso convoca eleccións en Galicia, que aínda que os galegos sexan moi mansiños, pode chegar a onda e aquí nos poden dar un varapau igual. Eso, por lo tanto, non foron polo contexto interno galego.
A esta convocatoria obedeces a outro. Bueno, pues, por lo tanto, hai que terlo en conta e hai que establecer nexos, incluso a nivel europeo, da Europa do Sur, que é onde está precisamente xurdindo toda a rebelión cívica que pode constituirse na contraofensiva frente ao que representan o Banco Central Europeo, Fondo Monetario, etc. Esta Europa dos plutócratas, verdad? A presencia de Xiriza, outro día na Coruña connosco, a presencia do propio Front de Gauche, a non presencia, porque non podían vir, pero de Link, de Óscar Lafontaine e os demais, a non presencia, pero que non podían vir, porque estarían do bloco de esquerdas, todo eso ir tecendo, fagamos internacionalismo sendo nacionalistas, verdad? Nacionalismo e internacionalismo, e poñamos a este país nun escenario que é o que hai que ter en conta para trascender a visión estricta e exclusiva destas eleccións como simplemente a ver quen goberna durante os próximos anos na Xunta de Galicia. Hai que combinar esas cousas, de acordo? Bueno, antes de nada, falabas ti antes das redes sociais, está sendo o programa Trending Topic en internet, quería comentarlo. Xosé Luis. A ver, eu quería facer unha pregunta en relación de o Estado visto desde Galicia e Galicia visto desde o Estado. Vivíamos casi nun paraíso ideal, non? Que éramos os máis europeístas, as autonomías que parecía que tiñan un recorrido complicado cando se redactou a Constitución, eran a institución máis adorada polo conxunto dos españoles. E de repente estamos ante un andacio de antieuropeísmo ou de euroescepticismo, estamos ante outro andacio de recentralización, donde moita xente xa fala claramente de que as autonomías son os culpables de todo, e donde hai moita xente que pensa que, bueno, que habría que matizar isto, que habría que cambiar moitas cousas para que o sistema autonómico fora viable. Eu voume referir fundamentalmente as miñas preguntas a dúas. Unha é, que podemos decir neste momento do sistema autonómico no seu conxunto? Que validez sigue tendo ou que validez perdeu e por onde se pode salir? E a segunda é, na perspectiva do que están en este momento, de cara onde están apuntando en este momento os cataláns e de onde xa están situados os vascos, que, por tanto, implica un cambio sustancial no financiamento autonómico, que se dispara a outros sitios faría inviable os procesos de solidaridade, como enfocaría Galicia esa posición? Hasta que punto é compatible, é posible entrar na mesma idea de un cupo a galega, isto levaría a un diferencial extraordinario entre vascos e catalanes por un lado, Madrid ao mellor e outras comunidades por outro. Cal sería a perspectiva da Galicia autonómica nunha España autonómica ahora mismo? Bueno, primeiro con respecto á situación do chamado Estado das Autonomías, por lo tanto, o deseño constitucional de artellamento autonómico feito no título 8º da Constitución está esgotado. Está esgotado, absolutamente esgotado. Que quero dicir? Cando está esgotado, non estou a dicir, ni moitísimo menos, que o que haxa que facer é volver a unha recentralización, todo o contrario. Está esgotado porque nos casos máis importantes, que son os casos das nacións sin Estado, as que se lles deu a fórmula de autogoberno mediante a carta outorgada co Estatuto, e non mediante unha fórmula de pacto federal confederal, bueno, pois en dúas delas, Euskadi e Cataluña, está esgotado por colapso. Dende que foi aquel desplante indecente que a maioría parlamentaria de Aznar, lle deu ao Lehendakari Ibarretxe cando levou ás Cortes Españolas o proxecto de reforma cara adiante do Estatuto de Guernica aprobado no Parlamento Vasco, etc., o chamado Plan Ibarretxe, bueno, pois evidentemente o que fixeron foi que a evolución da cidadanía do Euskadi, da práctica das liberdades do dereito, etc., xa ese estatuto quedaballe pequeno, verdad? Non o deixaron cambiar e entón rebenta, entón pásase a unha eclosión como a que representa hoxe a eclosión do nacionalismo, da esquerda versal outra vez, etc. Bueno, no caso de Cataluña, con toda a especie de esperpento vallinclanesco de espellos cóncavos del callejón del gato que representou toda a historia do estatuto, verdad? Bueno, moi ben. Entón, as consecuencias son esas. E no caso de Galicia, por inanición, porque resulta que ni siquiera
as forzas dominantes en Galicia, que eran, como eu chamaba, as forzas de ocupación política, as maiorías que houve, con excepción da primeira legislatura, e non o digo porque esteña Barreiro aquí, sino porque efectivamente foi cando se empezou a construir con un criterio conservador, pero en clave realmente autonomista, a botar as bases dun edificio de autonomía galega, e porque logo incluso se deu batalla e intentara que incluso que o Partido Popular, o que era entonces a Alianza Popular, etc., en Galicia tuvese autonomía dentro da organización do Estado, bueno, con excepción deso, o que se fixo foi, nin siquiera se utilizaron a fondo as competencias. Hasta o punto de que isto hoxe, bueno, pois competencias fundamentais están vaciadas de contido porque incluso desapareceron as realidades ás que se referían. É tráxico. Sigue vixente a lei de caixas da Aforro de Galicia que é de 1996, a reformada. Non existen caixas. Quen é responsable? Cando no 96 eu, cos meus compañeiros do grupo parlamentario do BNG, presentamos un texto alternativo da reforma da lei de caixas, só conseguimos unha cousa, que se introducise unha disposición adicional que creaba na Consellería de Economía e Facenda un departamento exclusivamente dedicado a controlar, supervisar a legalidade, etc., o comportamento das caixas de aforro. Se estuvese aplicado, se estuvese funcionado, como podería de repente descubrirse buratos negros no ano 2009 que non se coñecían? Hai responsabilidade do goberno. Bueno, pois entón, aquí por inanición, que pasa? Que a reacción é en Euskadi e en Cataluña, que a cidadanía fai reventar eso, e entón xa non lle interesa o Estatuto de Autonomía. O que lle interesa é ir a un novo escenario que pode ser, por exemplo, o escenario de un pacto federal-confederal. E haberá opcións que prefiran opcións independentistas. O que significa é que ese título octavo está esgotado. E por riba está bombardeado e reventado polo propio Poder Central. Cando un lee o título octavo, ve que está reventado sistemáticamente. A invasión de competencias por Estado, ou mesmo das caixas. Se hai competencias exclusivas do Parlamento de Galicia e da Xunta de Galicia para gobernar e legislar en materia de caixas de aforro, como se pode explicar que entonces sexa un decreto a nivel de Estado co señor Mafo, este señor indecente que utilizou o seu posto de gobernar do Banco de España para todo o contrario do que debe ser un banco de Estado e goberno para favorecer aos grandes especuladores financeiros, que sexan os que montan todo a bancarización das caixas, etc. Por lo tanto, estas autonomías está esgotado e o poder o que quere é recentralizar simplemente porque volvemos ao franquismo sin Franco. E unha última cousa sobre isto. É que hai un vicio de orixe, porque o título octavo di organización territorial do Estado. E o problema das autonomías é que no espacio do Estado é plurinacional. Galiza, Euskadi e Cataluña non son simplemente regiones que queiran autonomía. Son suxetos políticos que reclaman exercicio da soberanía. Para confederarse, federarse non necesariamente Estado independente. Por lo tanto, artellamento ten que ser un artellamento de pluralidade de suxetos que son realidades nacionais. A organización territorial é cuestión de dereito administrativo. Está feito con criterios de dereito administrativo. O cerebro do título octavo, un dos cerebros foi García Enterría, gran administrativista, a quen eu coñecín en Madrid nos anos 60, no César Carlos, e claro, pero o dereito administrativo non resolve o que ten que resolver a teoría do Estado. Por lo tanto, hai un vicio de orixe. E, finalmente, financiamento autonómico. Como faríamos en Galiza? Pois, algún de vos relembrará de cando, na segunda mitad dos 90, especialmente entre o 97 e o 2001, o BNG e eu de portavoz no Parlamento levamos ao Parlamento iniciativas que eran de reformulación, un novo deseño do modelo de financiamento autonómico que iba na dirección de lograr a autonomía financiera e a autonomía tributaria e foron desbotados simplemente por un criterio priorista. Demostramos que Galicia podía ter suficiencia fiscal. Por exemplo, hoxe en día Fenosa está absorbida xa, primeiro Unión Fenosa, e agora por gas natural. Onde está o domicilio fiscal? Pero os encoros están aquí, as centrales térmicas están aquí, os eólicos están aquí, pero non figura como que esa sexa unha base imponible xenerada para a economía galega. Precioso. O IVA, todo o que se recarde en Galicia, onde está realmente
domiciliadas ás grandes cadeas comerciais, etc. Por lo tanto, o que nos plantexábamos daquela é perfectamente realizable. Daquela, Orza, que era conselleiro de Economía, decía menos pasillos que eu tiña razón, pero que el, como conselleiro do goberno de Fraga, non podía dar máis. Por lo tanto, as cousas están feitas. O problema é que neste país as alternativas existen, ou ben elaboradas no plano político, moitas veces, por exemplo, polo nacionalismo, e non só, ao longo de tempo, ou ben elaboradas pola ciudadanía. O que falta é que se leven a práctica, porque levadas a práctica, claro, rompe as regras de xogo dos poderes que nos queren manter simplemente como meigas chuchonas para... E Artur Mas que está facendo? Atendendo os ancellos dos cataláns ou está facendo oportunismo electoral? Está facendo surf sobre a vaga de independentismo. Oportunismo electoral hai en Mas? Non, se a mí pareceme moi ben e moi inteligente o que fai Convergencia, máis que Unión. Pareceme moi ben. É moi inteligente, a mí ten toda a razón. O que quero dicir que fai surf é que Artur Mas forma parte del grupo dos negocios que se llaman, que procede de Miquel Roca, non da liña, por exemplo, da que procedía Felip Puig, ou da liña na que estaba Pérez Esteva, que era un home que tiña outra visión. O que quero dicir é que, como goberno e como partido, o que están é aproveitando algo que lles ven moi ben para botarlle o pulso ao Estado despois de que, ademais, Mariano Rajoy e o PP e o goberno cometeron inmensa estupidez de ni siquiera entrar a dialogar, pensando que lle poden decir que non e despedilos como se fose a porteira, con actitudes naturalmente pouco civilizadas frente a unha porteira, despedilos da Moncloa sin nada. Non, é Cataluña, non se anda usted con bromas. Pero o que é importante é o proceso cívico que se manifesta nunha clave independentista, entre outras cousas, porque aqueles que non son independentistas, ainda que son catalanistas, son nacionalistas, exacerba esa posición ante a actitude do poder central, claro. Bueno, estamos encarando xa a recta final, pido vos unha última pregunta, breve, a poder ser. Bastos. Un pequeno matiz. A dívida pública actual española non está máis dos usureros alemáns, holandés, está máis dos bancos españois. En boa medida, esa dívida pública foi emitido para salvar os 75% da dívida española están máis españolas neste momento. Boa parte dela é emitida para salvar parte dela para emitir o sistema financeiro galego. As caixas de aforro, quebradas por unha mala xestión política, entendo así. Entón, que pasaría con esas caixas de aforro? Como se financiarían? Porque eu a proposta que me deu de que os venezolanos, os cubanos, suscriban débeda preferente dun instituto... Non, cubanos non dixen, nin dixen venezolanos. Son países progresistas, non? Cuidadiño. Dixen gobernos... Progresistas, e cuáles son? De América Latina. Cuáles son? Non os vou decir aquí. Venezuela, Bolivia, Argentina, Uruguai. Argentina, Uruguai, bueno, estes países parece que non teñen problemas internos. Brasil non é un goberno progresista. Bueno, acepta ben os ditados do FMI, se iso é progresismo ou non, xa se pode discutir. Uruguai con Pepe Mujica... Porque que esos países latinoamericanos, os problemas que teñen van a dedicarse a financiar a débeda dun país do primeiro mundo. Que problemas teñen se incluso en UNASUR xa estableceron unha especie de acordo de clearing interno, por lo que non poden facer compensacións no comercio entre eles. Estou de acordo, pero se a proposta é que ese banco público galego emita débeda preferente, esos son as obrigacións. Son a débeda subordinada, é unha preferente. Que os países latinoamericanos compren débeda pública preferente española dun goberno máis ou menos soberano español para financiarnos a nós, non entendo. Pero a pregunta é, como se van a financiar as caixas de aforro? Que van a facer con elas? Con que as van a rescatar? Se estamos aquí en contra da dívida e estamos en contra de tipo de financiamentos, como van a financiar? Que non estou en contra da dívida. No, pero estás sistemáticamente atribuíndome unha posición a respecto da dívida que nin personalmente, nin políticamente, como alternativa, temos non, pero se considera legítima, ou se repudia ou se acepta esa dívida, entón habrá que pagala, o sea, habrá que meter débeda en dívida, non?
Habrá que meter unha dívida encima de outra. Non, vamos a ver, por exemplo... Habrá que pagar a que hai, e se un Estado soberano galego tendrá que aceptar rescatar os bancos galegos, ou non rescatalos, habrá que... Non hai posicións políticas en Europa, en distintos países, que están defendendo que esas débedas que son ilexítimas é o repudio da débeda. Sí, pues se repudia. E a quita da débeda. E cuáles son as consecuencias? Eso non é financiado. E cuáles serían as consecuencias? Ou rebaixa usted ou non. Claro, unha quita, e cuáles serían as consecuencias para emitir nova un dívida? Estado que dixe non declaro insolvente. E fuera. E que está propoñendo vostede? Non, home, non me leves ao teu terreo, por favor. Que levou moitos anos en diatribas, é dicir, unha cousa, ti podes intentar enredarme. Non, estamos discutindo de política. Non estamos discutindo de política, estás levando a un terreo dunha discusión moi técnica dun enunciado que eu fixen, porque hai esas posibilidades e que non é, nin este lugar, nin hai tempo, de discutirlo un plan técnico ni interesar a xente, de acordo? Eso é outra cuestión. A mí me interesa porque quero saber como se vai rescatar. Vamos a ir avanzando. Ernesto. Pero que levamos unha hora e 10 minutos, está se nos acabando o tempo, eu teño bastantes preguntas, pero entonces vou aproveitar e facer un par delas. Unha que... Vamos a facer unha. Vamos a ver, profesor, nunha radiografía urxente do momento que estamos a vivir, nunha radiografía así moi urxente, podemos decir que hai unha fractura social importante na sociedade, que están crecendo as desigualdades, que hai unha expansión da pobreza, que hai unha degradación democrática importante, que hai un rexeite da clase política neste momento, que fixemos da austeridade un dogma de fe, que estamos reducindo o papel dos cidadãos. Verá que a radiografía é unha radiografía tremendamente realista, pero tremendamente preocupante, non? E, hoxe mesmo, podemos engadir a esta radiografía que España lidera no ámbito europeo o paro juvenil e o fracaso escolar. Hai algunha posibilidade de mandar unha mensaxe de optimismo a xente que creemos que estamos nunha dinámica prácticamente que sin marcha atrás? Esa era unha das preguntas. E se me permites, outra rapidamente. Mire, vostede é autor do atraso económico, do famoso atraso económico de Galicia que escribiu fai 30 anos, 25 anos... Casi 40. Casi 40, bueno. Estamos no 2012, pois do 73. Bueno, sería capaz de dar, se tuvese hoxe que facer esa radiografía do atraso ou da situación económica de Galicia, podría darnos dous datos de que serían os titulares do momento actual do atraso de Galicia? Porque hai atraso. Se hai un atraso económico. Hoxe non hai un atraso. Cambiou moito a morfoloxía. Hoxe non está o 60% da poboación activa no sector primario, etcétera, etcétera. Non. Pero, en cambio, que hai un espolio. Espolio financiero, o das caixas, foi un espolio. Además do Forro Popular, as entidades financieras que eran entidades de economía social e non sociedades por acción ni nada. Hai un espolio enerxético que empezará coa enerxía hidráulica, pasou cos linitos que os espoliaron en 20 anos, entre outras cousas, para suministrar enerxía eléctrica a Alumina Aluminio San Cibrán por debaixo do coste de produción, e agora un espolio na enerxía eólica. Por que as comunidades de montes de veciños onde se instalan os eólicos non teñen participación, por exemplo? Por que os concellos non teñen participación? Como, por exemplo, en Dinamarca, eu vin torres eólicas en parroquias, en aldeas, que logo me decían, non, isto é unha cooperativa. A produción vai á rede e logo eles pagan, en cambio, o consumo de cada quen, fan as contas e poden salir a play. Espolio enerxético. Espolio dos recursos agrarios e da economía agraria, que é un auténtico exterminio do campesiñado. Espolio da forza de traballo, e por eso os mozos teñen que emigrar outra vez en cantidades inxentes e sucesivamente. E, finalmente, o espolio dos nosos ecosistemas, que é unha región brutal, aos nosos ecosistemas e ao noso medio natural, cada vez máis brutal, e o espolio do noso tecido cultural e nosa identidade, por lo tanto, borrarnos no mapa para moito tempo. Mensaxe optimista ante isto? Claro que sí. É o optimismo da vontade. Por qué? Porque depende fundamentalmente de que os cidadáns digan abonda, fora estes, e imos nós facernos cargo da situación. Eu creo na democracia, e a democracia consiste en que o protagonismo da cidadanía. E creo, hai moitos casos na historia do planeta, na historia europea, en que os cidadáns puideron facer eso. E non é necesario que sexa mediante unha revolución ao estilo dos modelos clásicos de revolucións. É un proceso realmente revolucionario sinto de transformar a fondo. Pero a miña mensaxe de optimismo é vos sodes, cidadáns e cidadás, como a min mesmo, que son do común,
vos sodes capaces, se asumides o protagonismo de transformar as cousas. Se estou a decir que no seo da cidadanía, nas plataformas onde xurden alternativas sobre problemas, sobre a cuestión gandeira, sobre a cuestión enerxética, sobre a cuestión da sanidade, sobre a cuestión do ensino, é porque está aí. Entón, do que se trata é que os cidadáns se convenzan de que poden facelo e dotárense da ferramenta política para levar as institucións políticas. Eso é. E a outra cousa era non, xa están as dúas. Xa están as dúas. Atraso e a mensaxe do Creo mesmo. que o libro que escribiría hoxe sería O espolio de Galicia, logo. Sí, sabes unha cousa? O título sería O espolio de Galicia. Hai xa, nos anos 80 ou comezos dos 90, cando se fixe unha reedición do Atraso, que non tiña interés en que se fixese, pensaba que era un libro moi atrasado. E logo resulta que non, que estaba bastante vixente. Non pero dixen, se hoxe alguén me falase de reescribir o Atraso, non sería o Atraso económico, sería a expoliación de Galicia, decía en aquel momento. Había un proceso de expoliación, pero coido que eso trascende absolutamente ao ámbito da temática. Bueno, estamos fora de tempo. Pido vos, Domingos, última pregunta, e Xosé Luis, última pregunta, Domingos primeiro. Vamos a ver, os que levamos observando dende aí ao mellor 25 anos, cando estábamos nas facultades, non? Como pode ser o caso de Fernanda ou meu mesmo, vemos que vostede representou, tivo unha traxectoria de referente nacionalista, bueno, importante, non? Foi casi unha icona para ben e para mal. E a mí gustaríame saber, xa nun plano persoal, que pensa vostede, que se lle pasa pola cabeza cando agora estamos vendo por aí como compañeiros seus do bloque nacionalista galego o tildan de españolista por acabar presentándose nun pacto cunha forza federalista como a Esquerda Unida. Gustaríame saber eso porque realmente me resulta moi chamativo, se eso pode incluso minar a vostede sentimentalmente, non? Pois relémbrame unha foto que eu levei na miña billeteira durante moitos anos, unha foto tomada lá polo ano 1960, nas aforas de Madrid, pola Ponte dos Franceses, a beira do Manzanares, cando ainda non había urbanizacións ali. É unha foto tomada durante a filmación dun filme, dunha película de prácticas dirixida por Alexandre Cribeiro cando estaba estudiando na Escola de Cinematografía. E a secuencia que recolle a foto van 4 rapaces en camisola levando un cadaleito, un caixón rústico de pau. Esas 4 personas que ímos levando o cadaleito, porque ímos, a parte de mí mesmo é Xosé Luis Méndez Ferrín, Raimundo Patiño, o gran pintor ancestro, digamos, de Antón Patiño, e Herminio Barreiro. Por que digo isto? Bueno, pois porque eses todos eran membros do famoso grupo Brais Pinto, que foi onde naceu o novo nacionalismo da mocedade fundamentalmente. Ben, resulta que Ferrín e Patiño, Raimundo, con Bautista Álvarez fundaron a UPG. Hoxe, Ferrín está connosco na Alternativa Galegas de Esquerda. Será españolista. Herminio Barreiro e o propio Alexandre Cribeiro, que eran de Brais Pinto, que eran nacionalistas, estiveron, os dous foron dos fundadores do Partido Comunista de Galicia nos anos 60. Van decir que eles son españolistas, que yo digan a Ferrín como me digan a mí. Entón, ese é o que contesto. A ver se Bautista Álvarez vai dicir que Cribeiro non era nacionalista, ou que Ferrín é un traidor que se pasou ao españolismo. Non, non o vai decir. Xosé Luis, a derradeira. A última pregunta que ao mellor é demasiado grande, pero eu conformareime con unha resposta pequena. Non a fago tanto por min como por unha pregunta que eu mesmo recibo moitas veces e que intentando que como profesor me respondas, non? Hai moita xente que pensa que efectivamente hai fórmulas alternativas para afrontar unha crise, pero pensan que esas fórmulas están fora dun sistema e que, por tanto, tomar esas fórmulas en certa medida enfrontarse ao sistema e poñerse fora dele. E o que lle teñen medo é fundamentalmente a salir desa casa quente cara a un lugar frío. A cuestión é posible tomar decisións neste momento contra o sistema? Ou esas decisións alternativas non están fora do sistema? Hai cuestións básicas que non están fora do sistema, que non están necesariamente contra o sistema. Vamos a ver, cando Joseph Stiglitz, Premio Nobel de Economía, que foi en tempos director do Banco Mundial, que é un neokeynesiano, di que os gobernos europeos están facendo cachupinadas, por decirlo así, que os asesores
destes gobernos economistas din literalmente, eso non é de Stiglitz, pero é de James Galbraith, o fillo de John Kenneth Galbraith, un simple keynesiano. Di que son como zombies que non se resignan a subir que están mortos. Cando Paul Krugman di que é unha barbaridade o que están facendo coas medidas procíclicas, cando todos din, por exemplo, que o primeiro que había que facer é que o Banco Central Europeo funcionase como un banco de Estado, e que financie aos gobernos directamente, que poda financiarlos como fai o Banco de Inglaterra, goberno inglés, porque naturalmente Inglaterra está na libra, non está no euro, ou como fai o Banco de Estado norteamericano, que se chama Reserva Federal, e que financia. É unha das razóns por as que a débeda norteamericana, a débeda pública do Estado, que está nos mercados, moito máis grande, incluso en proporción ao PIB, que pode ser a española, pois está pagándose un 1,5%, mentras que aquí non. Bueno, pois que o Banco Central Europeo ten que financiar os Estados, significa que en lugar de lanzar diñeiro a 1% que veñen os bancos, como decía Sti, que a banca española que negocia con eso, e colle ese diñeiro 1%, e mediante o xantaxe das axencias de calificación que din que esa débeda pública española é pouco fiable, pouco solvente, etc., prima de risco, acaban para colocala que pagar o 5, 6, o 7 ou o 10% chegouse en Grecia, esas son medidas que non van contra o sistema. É dicir, voltar ao paradigma, a voltar ás bases da política keynesiana que permitiu sair da Gran Depresión, para empezar, ao New Deal de Roosevelt, non ir contra o sistema. Bueno, e iso son medidas perfectamente factibles aos distintos niveis. O problema é que se hai unha cadea que dende o Lilliput galego, de San Caetano, pasando polo medio Lilliput español da Moncloa, e chegando ao centro de poder do Cuarto Reich de la Caixina Merkel, e acabando no goberno europeo de Bruselas. Todos están de acordo en que o que hai que facer é austeridade, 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 e, por lo tanto, a fundir a economía de todo Dios, entón, evidentemente, non hai nada que facer. Non hai nada que facer, máis que se o fan os cidadáns. E volvemos a comenzar o conto como o conto de la buena pipa. Queres que te lo cuente outra vez? Pois para rematar xa, fala do New Deal, a solución que puxo Roosevelt a esa gran depresión, pero hai quen sostén que realmente a solución a esa gran depresión veu ca Segunda Guerra Mundial. Hai quen sostén esta teoría, que ese momento de depresión solucionouse ca Segunda Guerra Mundial. Hai quen ten esta teoría. Simplemente, quer decir, se poden establecer paralelismos, sobre todo dirixíndonos a esa xente moza da que falaba antes, isto pode acabar tan mal como acabou aquelo? Pode acabar a nivel mundial, e o que pasa é que agora, xa que me das a oportunidade, quero engadir outra cousa. Iso que se pode facer sin ir a trascender o sistema, pero o sistema hai que trascendelo, porque o sistema, a lógica aberrante do sistema, está poñendo en perigo a existencia da biosfera, para empezar. Entón, é unha aberración, é dicir, a lógica aberrante do capitalismo salvaxe, absolutamente desorbitado, o que está é batendo cos límites de resistencia dos ecosistemas a nivel mundial e, por tanto, de biosfera. E iso con este sistema non pode ser, porque é un problema de lógica, o que explicaba Maurice Godelier en Racionalidade e Racionalidade da Economía hai 40 anos, está perfectamente vixente, pero non vimos aquí falar de economía, verdad? Para nada. Además, si non, aburro ao personal, e entón din, a ese que o vote su papá ou sus alumnos se le queda alguno, e non se trata disso. Xosé Manuel Beiras, moitísimas grazas por esta conversa. Por certo, si queren volver a ver a partir das 12:30, repetimos esta entrevista en V Televisión. Graciñas aos 4 por acompañarnos esta noite, e sorte o vindeiro domingo. Moitas grazas a todos. Regresamos mañá a partir das 9 da noite. Sexan felices. Thank you.